Balamaneiros e balamaneiras, benvidos nesta xornada de domingo a Final Four da segunda autonómica masculina aquí dende o municipal de Lalín. Xa vai dar comezo o partido polo terceiro e cuarto posto para pechar esta temporada. Estou acompañada dos adestradores dos equipos. Temos Unión Balonmán Lavadores Vigo B e o Balonmán Narón. Por parte dos de Vigo, bueno, vamos facer unha pequena valoración desta tempada. Muy poco que decir, éxito total. En la Final Four, vamos a jugar la final de Copa, es que a los chavales sinceramente no les podríamos pedir nada más. Lo han dado todo, se han esforzado y es un éxito de verdad. Y agradeciendo evidentemente el apoyo del público que están en la grada y del club que nos han dado todo lo que necesitamos y ahí está el resultado. E bueno, por aquí, polo Balonmán Narón, Brais, sensacións da tempada? Sí, un pouco o mesmo que o meu compañero de Lavadores, é un éxito xa estar na Final Four, para nós foi unha tempada difícil despois deste equipo de descender de primeira autonómica, todos os problemas que tivemos o ano pasado co número de xogadores, que podemos revertir esa situación adestrando 15, 16 personas todos os adestramentos por semana, os venres, conseguindo ter incluso que descartar xente algúns partidos. É unha moi boa tempada, a ninguén lle gusta xogar este tipo de partidos, un terceiro e cuarto posto sempre queres xogar a final, pero creo que temos que quedarnos con todo o aprendido e o feito durante a tempada. Pois a disfrutar do encontro para os dous equipos. E nós xa, pois vámonos á presentación das aliñacións dos conxuntos que se van a enfrontar. Vemos que xa temos os equipos preparados para saltar a pista, acompañados dos colexiados que van a dirixir o encontro. Vamos a dar comezo xa ao partido polo terceiro e cuarto posto da segunda autonómica masculina aquí no municipal de Lalín. Enfróntanse Unión Balonmán Lavadores Vigo B contra o Balonmán Narón. Moi boa tarde, benvidos, benvidas, señoras, señores, ao pabillón municipal dos deportes de Lalín, a esta final de consolación polo terceiro e cuarto posto da segunda autonómica masculina. Unha final de consolación que enfronta aos conxuntos do Lavadores de Vigo fronte ao conxunto do Balonmán Narón. En primeiro lugar, faremos a presentación do conxunto do Balonmán Narón, que vai actuar como visitante, e despois presentaremos aos xogadores do equipo olívico, o equipo de Lavadores. Empezamos coa presentación do conxunto do Balonmán Narón co dorsal número 1, Joel Muiño. Co número 2, Francisco Oliver. O número 6 é Alberto Díaz. Co número 7, Pablo Otero. Co 8 xoga Iago Torres. Co 10, Chus Montero. Co 11, Sergio Fernández. Co 12, José Fernández. O 18 é Álvaro Pérez. Co dorsal 19, Martín Ferreño. Co 20, Ángel Emil. Co dorsal 27, Pablo Rodríguez. Co 39, Marcos Pombal. O 44 é para Manuel Portals. Co 66 xoga Gonzalo Riobó. O 77 é Hugo Piñón. O adestrador do conxunto do Balonmán Narón é Brais Caneiro, axudante Laura Ponce. Polo conxunto do Lavadores de Vigo, co dorsal número 1, Jacobo Crespo. O número 2, Alberto Colinas. Co 10, Brais Pozueco.
Co 15, Adrián Sobreira. Co 20, Collazo. Co 22, Izan Fojo. Co 24, Miquel Cerqueira. O 27 é Marcelo Sabín. Co 28, David Castiñeira. O 35, Diego González. O dorsal 53, Sergio Pozueco. Co 66 xoga Antero Morales. O 67, Juan Piñeiro. Co 74, Carlos Figueiroa. O dorsal 80, Roberto Martínez. Co 96, Mario Martínez. O 98 é Anxo Carrera. E co dorsal 99, Marco Covelo. O adestrador é Enrique Fernández, axudante Iran Decu, oficial Mónica Bermúdez. Dirixen este encontro os colexiados Ángel Mateos e Abel Juncal. Na mesa de anotación, Bárbara Iglesias e José Rodríguez. O delegado federativo é Aurelio Barreiro. Moita sorte para os dous conxuntos e co que comece o espectáculo. Pois aí tiñamos as aliñacións dos equipos que se van a enfrontar por este terceiro e cuarto posto da segunda autonómica masculina. E aquí, hoxe, un día máis para acompañarme na retransmisión do encontro, temos a Xosé Couso. Moi boa tarde. Hola, boa tarde. Bueno, Xosé, como vemos este encontro, unha valoración despois das semifinais de onte, que ademais os dous equipos perderon de forma clara. Sí, un partido moi interesante. Eu creo que vamos a ver un espectáculo bonito, pese a que van a xogar o terceiro e o cuarto puesto. Creo que van a poñer toda a intención, porque a nadie lle gusta perder un partido destos. Vamos a ver un partido moi interesante. Creo que o Lavadores, si é capaz de manter a regularidade dos primeiros minutos que amosou onte, vai ser un competidor duro. Si, polo contrario, se ven un pouquiño abaixo, que foi o que lle pasou en algúns momentos do partido de onte, pois creo que o Narón o vai a superar. Un pouquiño está na man deso, de que sea un equipo capaz de manter a regularidade no seu xogo. Pois vamos a ver como os adestradores les dan as últimas indicacións aos seus pupilos. Derradeiro encontro para o Balonmán Narón. O Lavadores terá que disputar a Copa, a competición de Copa, e bueno, pois vamos ver agora como pechan a liga regular, non? Que ao final esta Final Four determina a clasificación final. Temos xa como primeiro clasificado o Mecalia Atlético Guardés, campeón galego e equipo xa da primeira autonómica masculina. Temos o Balonmán Loriga e o Línea Vitulingnos Plus, que van loitar na final de despois por ese subcampeonato galego, terceiro posto, e por unha praza na máxima categoría galega. E agora temos os equipos que están saltando o 40/20, que van loitar por ser cuartos e quintos galegos. Pois vemos que ambos equipos salen co seu sete inicial. Igual os Lavadores estamos vendo pequenas diferencias co sete de onte. Está Juan Piñeiro no campo, que onte saltou na segunda metade. Temos tamén a David Castiñeira. Sí, que onte xogou pouco. Bueno, pois quizáis o sete inicial un pouquiño máis cambiado respecto de onte. O Balonmán Narón teno claro, salvo porque non vexo a Ángel Eimil na pista, sorpréndeme. Sí. Bueno, a adestrador quere dar minutos tamén a xente que seguramente o merece ao largo da temporada. Está xogando de central Manuel Portals. E agora temos a Marco Covelo, que nos deleita coa primeira parada do encontro. Pois move xa o Lavadores de Vigo. Temos a Robert aos mandos do equipo líbico. Vamos ver que nos propoñen neste primeiro ataque posicional.
Pois duelo de porteiros nestos primeiros ataques por parte de ambos. Chega a contra da man de Alberto Díaz, que non é capaz de superar a portería de Marco Covelo. Sí, fallou os dous primeiros lanzamentos Alberto, pero que non lle supoña unha baixada na moral. Pois move xa os Lavadores de Vigo, dalle continuidade o balón hacia o extremo que o perden e vai ser o Narón, que parecía que intentaba esa primeira oleada, pero piden calma os compañeiros, van por orden. Manuel Portals, que vai dar as indicacións aos compañeiros para marcar un procedimento. Pois Marco outra vez, que está tendo os dous primeiros minutos de encontro bastante protagonismo. Parece que se resisten os equipos a abrir o electrónico, Xosé. Sí, pasa igual que comentamos onte, que os primeiros minutos son sempre un poquinho os xogadores acomodarse ao campo, están tendo fallos os dous equipos, fallos bastante claros na finalización, e a ver se poquinho a pouco se van asentando. Pois move o balón Magnarón. Temos aí as súas primeiras liñas xa tramando un procedimento. Intentan conectar con Hugo, non é posible. Recuperación para Lavadores, sube Marco con Miquel Cerqueira, balón ao largueiro. Sí, fallou Miquel. Un contraataque moi claro. E agora sí, da man de Alberto Díaz chega o primeiro tanto do encontro e o primeiro para o balón Narón. Pero rapidísima a réplica dos Lavadores e agora sí en Miquel Cerqueira, que tras fallar o anterior lanzamento agora consigue as táboas no marcador. Parece que cando marca un, xa marcan todos. Bueno, vemos un poquinho os planteamentos en xeral dos dous equipos. O equipo de Narón un equipo máis lento, que vai se basar máis no xogo posicional. En cambio, Lavadores, eu creo que vai a tratar de facer unha salida rápida, como fixo onte o Loriga, para tratar de sorprender ao Narón. Outra vez vemos como salía rapidísimo o Lavadores para conseguir sorprender no repliegue ao Narón. Pois intentaba o Juan Piñeiro elevándose en 2,9 metros, hubo blocaxe por parte do Narón. Queixase Juan de que foi dentro, pero os árbitros non o viron así. Pois parece que esvara un pouquiño o balón, están a ver se o solucionan. Parece que todo correcto e volve poñer o balón en xogo o balón Narón. Manuel Portals, os mandos do equipo da provincia da Coruña. Chus que conecta con Alberto Díaz, que está sendo o realizador do balón Narón. Sí, os dous goles son del. Os dous primeiros lanzamentos, pero ahora tuvo acerto nos dous últimos que fixo. Están finalizando ben por este lado dereito. O Narón está topando os ocos. É algo que me está gustando moitísimo desta categoría, que ao final fallan pero seguen intentando, non tiran a toalla, e cunha intensidade abrumadora, e aí tiñamos a Manuel Portals. Sí, que saliu, sorprendeu, salindo rápido, pero ser un xogador corpulento, saliu moi rápido. E a resposta rapidísima de Brais Pozueco. Moi ben Brais, con ese lanzamento característico moi propio del, e conseguiu o gol, ese lanzamento liftado, que o fai moi ben, por certo. Pois move o balón Narón cunha renda de 2 goles. Agora erro de Alberto Díaz. Conexión dos Lavadores en Miquel Cerqueira.
Que lle replica rapidísimo. Cada vez que con Aarón ten lanzamento, o lavadores a resposta é inminente. Non lle están dando tempo a baixar, Sí, sí, está claro cales son as líneas que marcou o adestrador, salida rápida para tratar de coller ao Narón en un repliegue, porque son máis lentos. De momento está funcionando a lavadores. É donde máis dano lle están facendo, sin dúbida. Leva 2 goles ao contraataque, outra vez roubo de balón. Pois se rouba ahora o lanzamento Miquel Cerqueira, está aí Joel Muiño para detelo, pero é saque de banda para os lavadores. Sí, o segundo contraataque claro que falla Miquel. Eso é importante para o seu equipo, que el acerte neses contraataques. Están topando o contraataque fácil, pero se despois non finalizamos, non conseguimos ventaxa. Pois temos aí a Juan Piñeiro tentando, non puido ser, pero sí puido ser para Miquel Cerqueira. Parece que trocou aí excelente, cara con cara. Excelente o lanzamento de Miquel, outra vez liftado. Como comentamos antes, é un tipo de lanzamento que practica a perfección e volveu a conseguir o gol, esta vez desde o extremo izquierdo. Pois tanto que sube o marcador do Balonmán Narón. Perfecto gol do lateral izquierdo. Nova tentativa para Miquel, escuadrazo de Miquel Cerqueira, que está de 12. Ben. Pois vemos aí un xogador que está mancado, Marcos Pombal. Parece que xa está recuperado. Vai ter que sair do campo 3 ataques. Como indica a normativa, cando hai asistencia por parte de unha persoa do corpo técnico ao 40/20. Eses son poucos do Narón porque Marcos quedou tirado no terreo de xogo e pedían que houbera parado o partido os árbitros, pero aproveitou o Narón o lavadores e fixo un gol. Bueno, xa temos a Ángel facendo un estupendo xogo, esta vez con un precioso paso de pivote. Pois tanto do lavadores, si antes o decimos, esa réplica rapidísima, e agora de los Narón, quen quería sorprender, pero a defensa ya estaba formada, bloquearse de Juan Piñeiro e David Castiñeiras. Na xogada anterior desplazouse moi ben o extremo pola línea e conseguiu o lavadores facer un gol desde 6 metros. Están intentando contactar co pivote os xogadores do Narón e están conseguindo as dúas últimas accións. Pois aí temos o gol de Manuel Portals, que está a dirixir o equipo da Coruña. Agora rechace, fabulosa acción de Joel Muiño detendo ese doble lanzamento. Máxima igualdade estamos vivindo nestos 10 primeiros minutos de encontro. Sí. Dúas propostas de xogo diferentes, lóxicas. Un equipo con máis talla, máis peso, está buscando contactar cos pivotes, as primeiras líneas que doblan a posición de pivote, e o lavadores a súa proposta de xogo moito máis rápido para tratar de sorprendelos. Pois colle Robert a pelota, contacta con David Castiñeira, que se escapa o balón por enriba da portería de Joel Muiño. Estáse moi ben, movendo ben Joel por detrás da defensa do Narón, está conseguindo boas posicións de lanzamento, ainda que esta vez errou.
Pois move xa o Narón, sale Hugo a recibir na liña de 6 metros. E agora Manuel Portals un tanto adentro para poñer ao seu equipo por diante. Xa move o balón a Lavadores con Robert, dándolle esas indicacións aos compañeiros. Vamos ver con que acción nos deleita o balón a Lavadores de Vigo B. Vamos aí a Robert con Juan Piñeiro, brazo arriba dos colexiados. Juan que non se pensa e adentro. Moi bo lanzamento en apoio, antes fixo, executou uno, pero topouse co pé do porteiro. Esta vez sí que conseguiu Juan ese bonito gol en apoio. Pois intentaba ese ataque rápido o Balomán Narón, vai ter que coller aire, poñer orden. Vemos que xa temos a Ángel e Emil na pista que conecta con Hugo e baten a portería de Marco Covelo. Vemos eso, que sigue insistindo Narón neses pases a línea que están funcionando ben nos últimos ataques. Pois movo balón os Lavadores de Vigo B. Juan Piñeiro agora ocupando o central. Aí vai Alejandro Pérez, que se lle escapa o balón. Moi boas primeiros minutos de Joel Muiño na portería do Narón. O lanzamiento de Marcos, pero resposta do porteiro de Lavadores. Outra vez xogo rápido. Está chegando fácil Lavadores, pero a verdade é que está fallando bastantes contraataques. E agora Ángel e Emil, facendo as súas, consigue un novo gol para Narón. Estamos dicindo que está chegando cos contraataques fácil Lavadores, pero non está tendo eficacia desde eses lanzamentos de 6 metros que se debe esperar. Pois agora Hugo que consigue sacarlle esa falta en ataque a Juan Piñeiro, que solicita o cambio ao adestrador. Non está cómodo Juan. Está pedindo cambio por esa falta en ataque. Non debería de preocuparse por eso. Todos os xogadores a veces poden cometer unha falta en ataque, debe centrarse no seu e tratar de aportar ao equipo todo o posible. Dende logo. Pois xa move o Balomán Narón. E Marcos Pombal que se eleva para subir o número de zoo electrónico. Sí, dos últimos lanzamentos de Marcos moi ben. Quizá deben salir un poquinho porque é un xogador que desde 8 ou 9 metros ten capacidade de lanzamiento. Debería, eso, Lavadores salir ao contacto un poquinho. Boa acción de Joel. O lanzamento foi un poquinho centrado. Xa está aí Ángel e Emil, os mandos do Narón. Onte fixo un partidazo e hoxe pinta que quere facer algo similar. Sí. Con estos primeiros minutos no campo. Foi hasta o centro, pero topou a axuda de Izán e conseguiu paralo. Pois intentaban a conexión con Hugo Piñón, non puido ser. Miquel Cerqueira adentro. Ferramenta máis clara que ten o Lavadores, desde logo, é a salida rápida ao contraataque. En canto roubo o balón, salen rapidísimo e casi sempre sorprenden a defensa de Narón. Pois sí, foi o que os está mantendo, non, dentro do encontro final, onde están facendo máis dano aos rapaces de Narón. Non lle dá tempo nin a colocar nin a 3 xogadores. Sí. Pois Manuel Portals que sigue o seu e adentro para o Narón. Sí. Xoga o balón Miquel.
que conectaba coa primeira liña, están pedindo calma. Robert que dá directrices ao resto do equipo. Recuperación casi de Ángel Emil, conecta con Miquel, agora vai ser un poquinho esa vaselina. Está finalizando moito Miquel. Esta vez foiselle por un milímetro, pegou no largueiro. Pois agora sí chega esa conexión con Hugo Piñón. Estaba só na liña de 6 metros, clarísimo. Sí, E temos tempo morto dos lavadores de Vigo B. Vemos aí un xogador mancado dentro da pista. Esperemos que non sexa nada. Vemos que se levanta el so positivo, parece que foi un golpe no rostro. Abrazo aos xogadores de ambos equipos, como nos gustan estos xestos de deportividade. E agora sí, vamos a escoitar o tempo morto dos lavadores. Venga, no hay tanto tiempo, joder. Que no tenemos tanto tiempo, venga, va. Ajustar los lanzamientos, no podemos regalar el día. Hostia, defensa. Está superando. Y tenemos el desajuste siempre. Vale, vamos a bajar ahora, 6-0. Vale, Miquel, vas por el exterior, Anso coges el 2 y sale Pozu por Juan. Vale, coges en el medio con Castro. Tíos, hostia, cada vez que hay una trayectoria y una tira lanzar, ¿por qué cojones nadie sube? ¿Por qué nadie habla? ¿Por qué nadie dice, hostia, voy yo? Pero hostia, estamos callados, estamos mirando, cómo lanza. Joder, y Marco lo están acribillando. Venga, hay que tocar. venga, hostia, venga, vamos, vamos. 1, 2, 3. ¡Lavadores! Pois aí tiñamos as palabras do adestrador do equipo de Vigo. Vamos ver, non, Xosé? Sí, estalle pedindo un poquinho máis de acierto nesas finalizacións en 6 metros, lóxicas. Fallaron 3 ou 4 contraataques que podrían significar estar estar igualados no marcador, e pedirles tamén axuste na defensa, un poquinho máis de salida a eses lanzadores para ver si son capaces de parar un poquinho os últimos ataques do Narón. Pero salida aos lanzadores tendo en conta o pivote, porque acaban de facer unha conexión clarísima con Hugo Piñón, que estaba só na liña de 6 metros. Hai tamén que estar moi pendientes. Sí, cando tes un bo lanzador, un bo pivote, pois a defensa ten que estar moi concentrada. Pois saque de portería de Joel Muiño. Sube xa un Narón moi rapidamente, pero frean aí ese ataque de Ángel Emil. Volta a por en marcha ataque sacan a Hugo Piñón a recibir dentro da liña de 6 metros. Manuel Portals que intentaba conectar, Intentaba anticipar o defensor, pero e con Ángel non puido ser. Saque pro Narón. Xoga Ángel, conecta do extremo con Pablo Rodríguez, pero ahí estaba Marco Covelo para deter o lanzamento. Y ahora rapidísima réplica, vaselina preciosa de Miquel Cerqueira, que a verdade é que está facendo unha primeira parte boísima. sí, ten un pouquiño, baixou un pouco o porcentaje de eficacia, porque é un xogador con un porcentaje de efectividade na finalización excelente, pero eses 3 ou 4 balóns que fallou, que non é lóxico en el, non é normal, pero ainda así está facendo un gran partido en ataque. Pois xa move o balón Ángel Emil, que se revolve, intenta conectar con Pablo, e aí estaba a defensa dos Lavadores para frear ese ataque.
volta a tentalo de novo. E agora sube o tanto o marcador por parte de Marcos Pombal. Sí, deixan acercar demasiado, ainda que esta vez o tocaron, o balón entrou igual. O que falábamos, debían de salir un pouquiño máis a Marcos. E agora tocou o balón Joel Muiño, pero non foi quen de deterlla a David Castiñeira. Moi ben o desplazamento por a línea de Joel. Pois sí que é verdade, como estamos observando que están metidos moi atrás, non están dando ese pasiño adiante que lles pedía o adestrador, e dai pois o gol anterior, non? Sí, hai xogadores que teñen bo lanzamento, como ahora Pois paradón de Marco Cabelo. volven a topar unha conexión clara co pivote, pero esta vez o porteiro estuvo moi acertado. Precipitabas aí un poquinho Lavadores con ese paso pivote. E agora preciosa acción individual de Sergio Pozueco, que recurta renda no electrónico. Sí, cambiaron a Juan por Sergio, e parece que entra un poquinho máis enchufado. Pois vamos a ver se lle resulta o cambio. Lavadores de Vigo ve que necesita revulsivo para recuperar esos 3 tantos de diferencia. O balón Narón. Ten que conseguir axustar un poquinho esa defensa para poder acortar. Boa anticipación defensiva. Pois move xa Robert, que conecta con David Castiñeira de 7 metros. Vamos ver quen vai ser hoxe o lanzador dos 7 metros. Está se movendo moi ben David por a línea, está conseguindo atrapar balóns e creando problemas aí a defensa. E aí tiñamos a Brais Pozueco. E agora é Brais Caneiro que pide toco morto Narón. Vamos a escoitalos. Venga, vamos. Y bueno. Vale, vamos así, ¿vale? Venga, jugamos contra 6-0, ¿vale? Volvemos a jugar normal, como sabemos. Permutas arriba, abajo, puños, ¿vale? Pero un pase más. ¿Veis que están lanzando bien los extremos cuando llegamos? Bien, pues vamos a seguir balón. Vale, vamos a seguir balón. Por favor, miradme al portero. Lanzamientos de 6 metros, no podemos volver a fallar. Vale, creo que fallamos 3 o 4 de 6 metros fáciles. Mirad al portero y ya está. Vale, seguimos defendiendo bien, pero hay que replegar, Estamos replegando incluso peor que ayer y no puede ser, hay que replegar atrás. Hombre, todos son equipos que corren hacia arriba muchísimo, pues vamos a replegar atrás. Vamos, va. Bueno, pues está claro as indicacións do adestrador de Narón, que pide aos seus xogadores que fagan un esforzo por replegar. Estábamos comentando, a arma que vai utilizar o Lavadores é a subida rápida e, lóxicamente, o seu adestrador pide ese esforzo aos seus pupilos para que cheguen á defensa. Sabe que lle poden facer daño aí o equipo de Lavadores. Pois sí, dende logo que bueno, pois a súa arma é donde máis estaban sacando rendemento os de Vigo. Move xa o balón Narón. Tras este tempo morto, chega o balón ao extremo e gol. Pois como está Miquel Cerqueira. Partidazo que está facendo o extremo de Vigo nesta primeira metade. Non lle temos os erros en conta porque dende logo que está sumando. Está asumindo a responsabilidade de finalizar. Él, ahora mismo moi cerrado, pero ainda así fixe un lanzamento excelente. Él está asumindo esa responsabilidad de finalizar en casi todas as ocasións. Pois agora pitanlle pasos a Ángel Emil. Tropezouse e fixose un pouquiño un lío. Corre xa os Lavadores. Conectan outra vez con Miquel.
E como non o paren, van ter un problema os xogadores do Narón. Sabemos que ten moita capacidade de finalización, un xogador con moitísima confianza e cando ten un pouquiño de espacio non o pensa. Pois move xa o balonmán Narón con Ángel Emil os mandos dando xa indicacións aos seus compañeiros. Intenta conectar con Marcos Pombal e chicharrazo de Marcos, golazo. Outra vez non topou nadie que o tocara e lanzou con bastante... E agora moi inteligente aí Robert aproveitándose de que lle iban pechar a Miquel. Aproveitou ese oco entre 1 e 2. Por ese pequeniño espacio e aproveitou para penetrar. Pois xa temos aí a Marcos Pombal de novo. Tanto que sube ao marcador do Narón. Insistimos, es que están deixando chegar a Marcos demasiado cerca e un xogador que ten un brazo potente e o está poñendo en práctica. E agora escapouse un poquinho alta ademais esa vaselina Miquel Cerqueira. E o Narón que réplica rapidísimamente, intentaban conectar con Gonzalo Riobó, pero golpe franco. Ángel Emil que dá directrices aos seus compañeiros. Volveu ao campo Chus Montero, intentaba conectar aí con Francisco Oliver e agora non foi quen de encontrar a Gonzalo Riobó. Contraataque do Lavadores e gol de Miquel Cerqueira, non podía ser outro. Consigue o empate. Consigue empatar Lavadores. O tempo morto veulle ben. Dalle un poquinho de descanso a Miquel porque Merecidísimo descanso para Miquel Cerqueira. Partidazo que está facendo o xogador de Vigo. Pois agora sí que conectan con Gonzalo Riobó, que anota e con o Narón un pasiño por diante. Pois pisou a invasión. línea. Sí. Intentaba aí Francisco Oliver, pero a defensa do Lavadores detén e golpe franco. Xeron un cruce un pouco extraño, pero finalmente chegou ás mans do xogador, Sí. o balón. Pasiño máis, non? Como se soe decir, tiña aí a Chus Montero só no lateral esquerdo. Ahora xoga Ángel Emil, acción individual preciosa, pero estaba aí Marco Covelo. Tamén moi boa primeira parte de Marco, estamos vendo. Sí. Non era fácil parar ese balón a Ángel, pero sacou unha man excelente. Está dando un poquinho de descanso a Marcos Pombal, que o estaba facendo moi ben nese lateral, pero necesita un pouco de descanso. Pois outra parada de Marcos Covelo, que está enchupadísimo aquí no Municipal de Lalín. Vaise fora de banda e vai sacar o balón a Narón. Esta vez Pablo se o conseguiu a largo, entrou con bastante espacio e conseguiu ese gol. Non pudo facer nada Marcos. Pois move o balón a Lavadores, chega o balón a extremo e volta Volveu a invadir a liña. Vemos tamén que saliu José Fernández
a portería do Narón. Descanso tamén para Joel Muiño, estaba facendo tamén uns bons minutos. Se move Chus Montero, golpe franco. Intentou Brais Pozueco roubar ese balón. Pois move Chus dende o central, conecta con Álvaro Pérez, que marca unha preciosa vaselina. Despois dun cruce da primeira línea deron continuidade ao exterior, ainda que estaba bastante cerrado, conseguiu ese bonito gol desde o extremo. Pois agora golpe franco pro Lavadores. Sergio Pozueco que pon o balón en marcha o máis rápido posible. Lanza, pero temos saque de fondo polo blocaxe do balonmán Narón. Pois está Robert co balón, conecta con Sergio. E agora Pasos. Sí, o cambio de dirección de un paso máis. Pequeniños, non? Sí. E vai Chus. Recupera o balón Antero Molares, que sube o electrónico do Lavadores. 17-19, último minuto e medio da primeira parte. Roba o balón e saliu rapidísimo para conseguir novamente un gol a contraataque. Pois move Chus o balón, chegalle o extremo e vemos aí a pérdida de balón. Estaba Gonzalo Riobó, non foi Kender. Colle a pelota, ataca Roberto, parecía que iba a intentar conectar con David Castiñeiras, non foi posible. Recupera o Narón e agora sí, adentro. Se interceptaron o balón de Roberto, un golpe claro. E agora réplica rapidísima por parte dos Lavadores por Marcelo Sabín. Está claro que é donde máis dano lle fan, non temos dúbidas. Sí. Último ataque, a ver que nos propón. Falla outra vez. Pois arrisca Marco nese pase, non chegou Antero. Saque do Narón. Últimos 5 segundos desta primeira metade. Tira Chus, pero encóntrase o blocaxe dos Lavadores. Remata a primeira metade. 18-20 para o balonmán Narón. Que valoración farías, Xosé? Bueno, pois as estrategias están claras. O Narón con un xogo basándose máis nos seus ataques posicionais, intentando contratar co pivote, o que pasa que nas últimas ocasións o Lavadores anticipou ben, e o Lavadores cada vez que colle o balón trata de subir rápido e conseguir gol antes de que se forme a defensa. Hubo un momento que parecía que o Narón que se despegaba, pero quizá o tempo morto que pediu o adestrador de Lavadores conseguiu o seu efecto, volveronse outra vez arriba e volveron igualar outra vez o marcador. Pois tempo de lecer para os dous equipos e para coller folgos tamén na grada, e aquí na mesa de comentaristas ímonos a chegar ao centro da pista para falar con protagonistas ver Vamos a ver quen se achega a falar aquí con nos a canle de YouTube da Federación Galega de Balonmán. Xa temos invitado.
Ímonos a chegar ao centro da pista para que nos poidades ver. E bueno, estou aquí acompañada de Rubén González, que se une ao proxecto da Federación Galega de Balonmán como directivo. Bueno, Rubén, un novo reto dentro do balonmán. Como encaras esta etapa na Federación? Bueno, pues con nada, con ganas de botar unha mau e o que me mande Bruno, que para iso unenos unha amistade fai moitos anos, e eu pensei que eu non tiña moitas ganas de quería tomarme un ano sabático, tiña ganas de descansar, pero lioume, bueno, pues aquí estamos para botar unha mau. E bueno, vas a facerte cargo da dirección técnica masculina. Eso tamén ten que ser un reto aínda maior. Sí, ainda por riba eso, que tes que é un pouco marrón, pero bueno, pues nada, sí, trataremos de axudar no que podamos, aportar a nosa experiencia e a ver como sae. E bueno, un dos fortes da Federación Galega de Balonmán polo que está apostando son o formato Final Four, os eventos donde estamos dando visibilidade ao balonmán galego. Agora estamos vivindo un aquí na túa terra, en Lalín. Como se estás a vivir? Pois a verdade é que levades tempo na Federación traballando moi ben co tema dos play-off, que teñen os rapaces, vese que ano a ano están medrando o número de participantes e penso que é unha forma de captar rapaces boa. E en canto o torneo pois creo que está saindo bastante ben. Esperemos que o Colofón sexa o ascenso do Loría. Pois nada, vamos a tomarnos un descansiño e voltamos para a segunda metade deste partido polo terceiro e cuarto posto. Vémonos.
Pois xa estamos de volta aquí no Municipal de Lalín para vivir esta segunda metade do partido polo terceiro e cuarto posto da segunda autonómica masculina. Vemos aí a primeira tentativa do Lavadores fallida, para quen non estivo pola mañá ao tanto das novas do balonmán galego, temos dous novos equipos na primeira nacional. Temos o balonmán Culleredo Intupor balonmán Porriño, que hoxe acadaban o ascenso e xa non serán rivais do equipo que esta tarde consegue aquí o ascenso a máxima categoría galega. E damoslle a noraboa, un día cargado de ledicia para ambos os clubs. Sí, hai que darlle noraboa. Veremos los paravanos xogando aquí en Lalín. Será un placer. E bueno, sin esquecernos das nosas rapazas do Salón Avilés Balonmán Cangas, que tamén estarán no top 8 de España. Equipazo, gran sector o que fixeron, así que noraboa aos tres equipos. Nos aquí agora pois tamén temos moito en xogo e vamos disfrutar desta segunda metade entre Lavadores e o Narón. E Miquel Cerqueira, que siga o seu mentras nos falamos, Sigue o seu, un excelente lanzamento en vaselina. Un xogador con moita movilidade, que tanto aparece por un lado como por outro, e gran capacidade de finalización. Pois novo balón xa, o balón a Narón, que conecta co seu pivote. Está facendo moito daño o Narón con esas conexións co pivote. Cando hai salida, os seus lanzadores pasan ao pivote, se se quedan un poquinho atrás teñen eficacia no lanzamento, difícil de parar para os Lavadores. E agora tentaba o Juan Piñeiro, mas non puido ser. E Marco, que está facendo un partidazo, tamén se goseu na portería. E pitanlle paso de Sergio Potueco. Sí, son os segundos que comete. A mágoa, porque podía os Lavadores conseguir un ataque rápido. Pero esa falta técnica truncou o ataque. Pois xa move o balón a Narón. Balón que lle chega Ángel Emil, que se eleva, consigue despistar la defensa dos Lavadores e sube o gol ao electrónico para o seu equipo. Rapidísima resposta dos Lavadores, que vai ter que xogar todas así se lle quere facer dano Sí, o Narón. Outra vez finalizou Miquel, esta vez o balón foi ao largueiro. Pois aí temos a tentativa do balón Narón. Elévase Marcos Pompal e adentro, pero xa lle empurraba o compañeiro Espavila, que o Lavadores está nos facendo moito dano, subindo rapidísimo o balón. E agora escapouselle o lanzamento a Juan Piñeiro. Pedía falta Juan, pero o árbitro entendeu que non houbo nada. Pois como non hubo nada, o balón vai no por en xogo. O balón a Narón, Ángel Emil, que buscaba ao seu compañeiro no extremo, pase longo, pero golpe franco. Pois agora consegue marcar o Narón. Tempo morto dos Lavadores. Imos escoitar as verbas do seu adestrador. Déjame 5 minutos. Vienes al cambio con Rola, ¿vale?
tío. Por favor, olvidaos, respirad. Nos olvidamos de quedar aquí abajo. Y vamos gol a gol. ¿Vale? Gol a gol. No precipitamos los pases, no precipitamos los contraataques. Y vamos, tío, gol a gol, defensa, defensa. Si uno sube, que suba y el otro se queda con el pivote. ¡Cojones! Pero por favor, no vayáis los dos, venís los dos. Fijaos en eso. Vale, fijaos en eso. Has bajado hasta aquí, pero bajando a Y atentos al pivote, no me circula por detrás, va. ¡Jugadores! Sí, as indicacións son claras do resto dos lavadores, non precipitación, ataque en defensa, teñen que mellorar a coordinación na zona central, e se non vallades dous a por un lanzador, porque entonces deixamos oco para o pivote. É difícil, pero teñen que conseguir coordinarse na zona central para que cando sale un ou outro queda co pivote, porque senón vai ser imposible que os Pois defendan. agora conectan con David Castiñeira, lavadores, e adentro para os de Vigo. Está se movendo moi ben David pola línea, está conseguindo moitos balóns aí e con eses movimentos de desdoble a línea consigue lanzamentos de 6 metros moi eficaces. Pois xoga o balón Manarón a través de Ángel Emil, que conectaba con Marcos Pombal. E vai ser o propio Marcos que marque ese escuadrazo. Está Marcos moi acertado no lanzamento, creo que botaron un pouquiño de menos onte no seu partido estes goles de Marcos desde 9 metros. Pois 7 metros, Brais Pozueco na liña. Vamos ver se consigo tanto de recurtar distancias, porque temos máis 5, Sí, ten que tratar de que non se lleve máis no marcador, porque senón vai ser moi difícil que remontalo. Ten que apretar un poquinho aí lavadores en defensa, facer esos axustes para conseguir acortar. Pois volta a atacar o lavadores, tentativa para poñerse a 4 no marcador. Sergio Pozueco que conecta con Robert e chega o lanzamento De Brais. de Brais, que se lle escapou. Pois aí está o Narón de novo. O Narón sigue o seu, vai ampliando a ventaxa, consigue goles. E agora o lavadores que erra na tentativa de chegarse un poquinho máis e non deixar con Narón se vaya, porque xa estamos rozando unha diferencia perigosa, Xosé. Sí, son 6 goles, como ainda hai tempo, pero como non se sean capaces de acortar, pódese facer definitiva. Pois E ven agora esa defensa anticipando o paso pivote. e vamos ver agora que nos ofrece lavadores neste ataque posicional. E creo que nos a Miquel Cerqueira, que xa levaba ratiño sen aparecer. Sí, fallou o lanzamento anterior un poquinho no largueiro e esta vez non errou. Sentimos que está tomando esa responsabilidad a hora de finalizar e esta vez un grandísimo gol. Pois o Narón que sigue o seu, que atopa a Marcos Pombal, que está nos deleitando cuns escuadrazos, cuns pombalazos.
Y ahora sí, 7 metros. Exclusión para Manuel Portals, que vai estar descansando 2 minutiños no banquillo con sus compañeros. Sí, Marcos, é verdad que está tendo un acertadísimo partido, está lanzando con moita eficacia, está dándolle moito aire ao ataque de Narón. Pois sube o tanto electrónico dos Lavadores e quizá esta é unha moi boa situación para intentar achegarse un pouquiño máis e recurtar distancias. Sí, a ver se aproveita esta superioridade, ha feito polo menos un parcial favorable. Pois vamos ver que propón o Narón en inferioridade. De momento pois temos unha pérdida e Miquel que nos deleita con outro golazo. Que mal acostumados nos está tendo Miquel hoxe. Sí, que está finalizando desde os extremos, está salindo rápido contraataque, ahora está facendo marcaxe individual. A verdad que ten un moito traballo por diante Miquel. Pois o Narón que o tentaba da man de Alberto Díaz, que remata en golpe franco. Vai ser Xus Montero que poña o balón en xogo con Ángel Eimil. E o propio Xus encara a portería, pero pitanlle falta en ataque. E parece que o Lavadores subille un plus a esa intensidade. Xosé, Sí. que opinas? Sí, ahora está intentando aprovechar esta superioridad, un poquito más concentrado en defensa y a ver si consigue acortar. Pois aí estaba José Fernández para deter o balón e deter esa remontada do Unión Balonmano Lavadores Vigo B. Non lle están sacando o máximo partido a superioridades os do Vigo. Sí, quizá Roberto debeu dar un poquinho de continuidade, decidiuse por lanzar e non acertou. Pois encara Marcos, que intentaba conectar co seu compañeiro, non puido ser, recupera Lavadores. Brais Pozueco, pero detén José Fernández. Que parada máis importante para dar o lento ao seu equipo. Gran parada. Ten que ter acierto Lavadores en estes contraataques tan claros, porque senón non pode acercarse. Son ocasións moi claras. Pero bueno, está o porteiro que evidentemente ten a súa misión. Aí pensaba Miquel que estaba sacada. Ten gasolina para todo, Miquel, corta, desde sigue. Pero vai por en balón e xogo o balón Narón. Xus Montero que buscaba aí conectar co seu extremo. Agora vai ser con Ángel Eimil que o intenta, revira a volta. Golpe franco. E agora escápase o lanzamento por fora Ángel Eimil. E os Lavadores que ten unha nova tentativa de porse a 3 no marcador. E non puideron conectar aí con David Castiñeiras. Pero recuperan. Estamos vivindo aí uns minutos de imprecisións por parte de ambos os equipos. Sigue Lavadores tentando non descolgarse do partido. Si consigue este ataque, quedaríase a 3, estaría outra vez a disposición de vamos, non perder ya a cara o partido. Pois xa xoga o Lavadores Sergio Pozueco que conecta co extremo. Agora non estaba Miquel Cerqueira, pero estaba Adrián Sobreira para subir un tanto electrónico do seu conxunto. Moi ben, Adrián. Temos aí de novo a Pablo Otero no extremo esquerdo do balón Narón. E agora marca procedimento, vamos a ver. Sí,
Empeza con o procedimento de permutas, cambios de posición das primeiras líneas. Y Alberto Díaz, que saía dentro do seu extremo para sorprender con lanzamento exterior, pero estivo aí moi atento Jacobo Crespo. E agora Robert con o seu equipo a 2 do Narón. Que temos partido, temos partido aquí no Municipal de Lalín. Sí, o Narón apretou un pouquiño en defensa, está roubando balóns, chegando outra vez rápido, e esta vez Roberto conseguiu ese oco para poñerse a 2. Pois xa está aí Xus Montero dando indicacións aos compis. Vamos a ver que propoñen o Balonmán Narón. Está pasando aí un momentiño crítico. Pero quen está... No, iba a dicir quen está aí por solucionalo. Pois Jacobo Crespo para os lavadores. Excelente intervención ante o lanzamento de Ángel de 6 metros, que non suele fallar, pero esta vez a intervención do porteiro é excelente. Pois boísima intervención de Jacobo Crespo, que lle dá ao seu equipo a oportunidade de poñerse un por debaixo no electrónico. E vamos a ver este ataque do Lavadores, man arriba dos colexiados. E Sergio Cotueco que toma Lavadores a 1 do Narón. Momento crítico para os da Coruña. E Brais Caneiro, que xa ten a cartulina de tempo morto preparada. Efectivamente, tempo morto para o Narón. Imos escoitar a Brais. No podemos estar tan estáticos, joder, vamos, tíos. Macho, tío, llevan todo el año haciéndonos lo mismo con las mixtas y aún no sabemos jugarlas bien. ¿En serio? ¿En serio? Cuando tiene Marcos bola, el extremo este, en la esquina, por favor, si va a la finta de brazo, tengo que estar en la esquina, porque estabas aquí 3 veces y no te la puede dar, no puedes lanzar. En la esquina, ¿vale? Y jugar sin balón, tío, sin balón. Están 5 donde defienden 6 normalmente. Moveros, y el pivote, mucha más movilidad. Está bien Ferreño, hay que cortar más, ¿vale? Cuando estate con Marcos y eso, si va a jugar el 2 para 2, ¿vale? Y muévete para un lado o para el otro, ¿vale? Como haces con Óscar en juvenil, ¿vale? Venga. Pero se gana aquí atrás, ¿eh? Se gana aquí atrás, no allí, ahí atrás, vamos. Aquí, vamos. Fundamentales as verbas de Brais para darlle alento aos seus xogadores. Sí, porque ve que o Lavadores está subindo na súa intensidade e non quere que se lle vaya o partido. Quere cortar esa racha de Lavadores, dar algunhas instruccións aos seus xogadores e poñelos outra vez na senda de que teña o principio de dominar o partido con tranquilidade e con acerto. Desde logo quedámonos coa frase de o partido gáñase atrás, rapaces, hai que defender. Sí, no último ataque Lavadores moveu moi ben o balón con paciencia e tocou o oco. Pois aí temos o ataque do Balonmán Narón, que intentaba conectar con Pablo Otero, non puido ser, pero aí estaba Marcos Pombal para recuperala e darlle unha nova tentativa ao seu equipo para non verse no apuro do empate. Sí, ahora replegou moi ben e conseguiu cortar ese contraataque de Lavadores. Pois xa move Ángel Emil o balón e intentaba aí a rosca Manuel Portals, pero Jacobo Crespo saiu o campo para pechar a cancela. Estaba facendo ben o novo porteiro, o cambio viulle ben e tuvo acerto nos 2 últimos lanzamentos. Pois golpe franco para os Lavadores de Vigo. Xa moven o balón Robert dando indicacións aos seus compañeiros. Vamos ver con que nos sorprende, porque teño o empate nas mans. E chega ese empate para os Lavadores. Da man de Sergio Cotueco. Apuros para o Narón. E 28 no electrónico. Sí, decidiuse a lanzar Sergio
Eu creo que tuvo varias ocasións para lanzar de 9 metros, é un xogador que ten un bo lanzamento, pero está un poquinho indeciso, e esta vez sí se decidiu a facer o lanzamento con moito acierto. Pois vemos que o adestrador do Balonmán Narón vai empezar a facer trocos. Vai entrar Gonzalo Ríobo, mentras tanto golpe franco para o seu equipo. Pois agora fallou a tentativa Marcos Pombal, contraataque para os Lavadores. Brais Pozueco que pon desde fai xa moito tempo o seu equipo por enriba. Sigue o seu Lavadores, sigue en esa trayectoria ascendente e consigue poñerse por diante. Pois complícanse un poquinho as cousas a Narón, ainda queda moito tempo. Pero é verdade que o Lavadores saiu a por todas nesta segunda metade. Sí, está axustando moito mellor o centro da defensa, xa non consiguen eses pases tan claros co pivote. E agora sí, o tanto que sube para poñer as tabuas no electrónico. Robert que ataca e non se frean, van a tope estos rapaces de Lavadores. E agora Brais Pozueco, que está sendo un pouquiño protagonista desta remontada. Sí, entre Brais e Miquel están sendo máis efectivos en ataque. Pero bueno, eu creo que o secreto está que están acertando un poquinho máis na defensa, un poquinho máis acertados. Lavador está complicando un poquinho o ataque a... Pero a que non lle complican as cousas a Marcos Pombal, chicharrazo, Sí, e golazo. moi acertado ese Marcos no día de hoxe. Pois volve a chegar o balón a Brais, que está de 12, 3 seguidos para Brais. Parece que na primeira parte Brais estaba un poquinho ausente, estaba Miquel acaparando todo o protagonismo de Lavadores, pero agora despertou e o seu equipo como un cohete para arriba. Sí, estamos vendo un partido con moitísima intensidade. E a verdade que moi entretenido. Pois move o balón a Narón, aí tiñamos a Marcos Pombal, que como yo deixen elevar, agora sí Jacobo Crespo dixo, xa sei que me va a estirar aí, estaba esperando, Moi ben Jacobo, desde que entrou no campo está facendo moi boas intervencións. E agora escapaselle o balón ao largueiro Adrián Sobreira, réplica rapidísima do balón a Narón e gol de Ángel Emil. Agora foi o Narón o que pillou no repliegue a Lavadores. E Ángel, que non suele fallar en 6 metros. Pois estamos no marcador e ímonos os últimos 10 minutos de partido. E hai partidazo, aquí no Municipal. E agora estaba aí José Fernández para deter o balón. E vai no por en xogo, balón para o Narón. Reclamaba aí o balón Sergio Pozueco, pero o colexiado tivo clarísimo. Sí, intentou facer un lanzamento por abaixo, un armado baixo, pero esta vez non conseguiu sorprender o porteiro de Lavadores. Pois nove Ángel Emil, chegalle o balón a Pablo Otero, pero estaba aí outra vez Jacobo Crespo. Xa está outra vez de novo Lavadores movendo o balón. Agora temos a Collazo aos mandos, que xoga con Sergio Pozueco, con Roberto Martínez. Pois boísima a conexión de Sergio co pivote con David Castiñeiras. E
E o Lavadores que ten claro que se quere levar este partido polo terceiro ou cuarto posto. A verdade que o cambio de actitud de Lavadores impresionante, está facendo a defensa moito máis intensa, de que ahora ten ese lanzamento de pivote moi ben Jacobo, que desde que entrou está facendo paradas de mérito. Partidazo, e ademais está mantendo o seu equipo, que é importante dentro do partido. Como digo, este tipo de paradas sempre dan alento aos compañeiros para darlo todo en ataque, e sumaron tanto máis e distanciarse, que colleron máis 2. Tal e como está o partido, é importantísimo. Sí. Pois conectan con David Castiñeira, pero golpe franco. Moi boa partido de David, que se está movendo moito tamén, está creando E agora Sergio Pozueco, golazo. Sin pensalo aí dando 8 metros. Ángel Emir, que replica rapidísimo, pero outra vez Jacobo Crespo, quita que sexa falta. Sí, toca os Ahí balóns, está. está tocando os balóns. Y muy bien, Sergio está lanzando y está abriendo espacios. Sergio Pozueco con un ataque de Lavadores. Pois Ángel Emil que se eleva, e Jacobo Crespo unha vez máis. Onde estaba Jacobo Crespo metido, Que saiu aí o 40 por 20 para deleitarnos con esos paradores. Poniendo en práctica un 2-4, Onarón y Conectan con Hugo Piñón, que eleva o marcador a 32 para o balonmán Narón. Conecta aí Robert con Sergio. Agora con Collazo, buscaba aí Hugo a falta en ataque, pero non apitan os colexiados. Está un movimento cando estaba aí buscando choque con Collazo. Agora Sergio aí que tentaba de lanzar coa man esquerda. Sí, cambió su balón de man, pero non foi un lanzamento efectivo. Un pouco forzado. Sí. Pois siga aí Ángel Emil Oseo, e agora sí, Caboas no marcador, 33-33. E xa na recta final do encontro, Xosé, vamos restar os últimos 5 minutos. Máxima igualdad, cada un utilizando as súas armas, pero o partido está, pode caer de calquer lado, quizá ahora o que comezca menos erros será o que se leva o partido. Pois, boísimo o desdobre de Brais Pozueco, esa conexión con Miquel, dous protagonistas do Lavadores, e que conexión, precioso gol. Despiste defensivo que deixaron circular a línea e colleu o balón totalmente solo Brais. Pois 34-33 para os Lavadores agora mesmo no electrónico, e agora sí, últimos 5 minutos de encontro. Os últimos ataques está poñendo dous pivotes Onarón para tratar de conseguir a conexión cos xogadores da línea. Pois vemos aí a acción individual de Manuel Portals, e 2 minutos para Brais Pozueco, pois un xogador que estaba agora tendo moita relevancia pro conxunto vigués, e van ter que sufrir 2 minutos en él. A ver cómo gestiona esta inferioridad. Ten que conseguir que non faga moitos ataques o Narón para que non consiga moita diferencia en esta inferioridade. Pois aí estaba a tentativa do balonmán Narón, que vai ter que facer un ataque longo para poder recuperar o xogador excluído e non xogar moitos minutos
en defensa con inferioridade. Agora dan ya continuidade despois dese lanzamento de David Castiñeiras. O Narón que conecta con Gonzalo Ríobo y adentro para poner a los da Coruña por diante. Hubo un Vemos golpe. aí, se quedou un xogador no campo. Vamos a ver que ocurre. Acuden as emerxencias. Esperemos que non sexa nada, eso o primeiro. Foi un golpe na faciana. Uy, vemos aí, sí. Un cabezazo. Choque forte, ademais coa intensidade que están agora disputando o encontro tal e como está. É normal non meterlle ese plus e ao final pois vamos a esperar a ver que din as emerxencias. E o primeiro que non sexa nada, dende logo desexamos o mellor aí a Roberto Martínez. Sí, intentou cerrar o pivote, golpeou de forma fortuita a cabeza no rostro. Pois detense un anaquiño o encontro. E bueno, pois facer unha pequena valoración do que queda e do que podemos esperar ata agora. Dende logo igualdade, eu diría. Igualdade. Narón nos últimos ataques eso está intentando, o sea, está poñendo a dous pivotes para conseguir esa conexión cos pivotes que tan bo resultado lle deu durante todo o partido. Pero bueno, é verdad que vemos unha clara melloría na defensa de Lavadores, que foi no que se apoiou para esta remontada. Está coordinando moito mellor as salidas aos lanzadores, a cobertura, o pase aos pivotes, e iso lle permite ter eficacia na súa defensa e despois montar os ataques. Sí, porque ademais non estamos vendo ese Lavadores que corre, que sorprende. Estamos vendo un Lavadores moito máis sólido en defensa. Despois o ataque, eu creo que ao sentirse seguros atrás tamén lle dá un plus de seguridade adiante, non están elaborando os ataques con máis tranquilidade, están sendo efectivos, cousa que na primeira metade quizás lles estaba costando un pouquiño, se non era en primeira oleada un contraataque directo. Sí, estamos vendo un Lavadores máis regular nos seus ataques e está mantendo unha línea moi boa, moi regular, e iso é o que está mantendo no partido. Tamén a actuación de Jacobo, fixo, creo que recordar, 4 intervencións de mérito, e iso tamén axuda, por suposto, ao seu equipo. Pois seguen as emerxencias atendendo a Roberto García. Nos seguimos aquí esperando que sexa o menos posible. Xogador que estaba facendo un partidazo tamén o fixo onte na semifinal. E que é unha mágoa, non, que pasen estas cousas cando quedan simplemente 4 minutos. Sí, pero bueno, é un deporte duro, con moito contacto, sempre pode suceder en calquer momento. Esperemos que Roberto se recupere rápidamente. Pues bueno, pouco a pouco vaise enchendo o Municipal de Lalín. Sí. Xa ven a afición do Loriga cargadiña de bufandas para ondear nesta na final de despois. E tamén vemos moita xente da Coruña do Línea 21. Hai ambientazo, temos os campións galegos tamén pola grada. Sí, a verdade que dá gusto disfrutar desta tarde de balonmano con tanta afición e, bueno, con dous equipos totalmente volcados, non? Pese a ser o terceiro cuarto puesto, hai que agradecerles a implicación, o esforzo que están poñendo os dous equipos e que están dándonos un grandísimo espectáculo de balonmano. Pois retírase Roberto Martínez do campo. Están aí a asistencia médica con él. E bueno, pois xa é unha boísima noticia que saíra polo seu propio pé do campo. Eso, vámonos quedar con iso.
e agora esperar que sexa o menos posible e a rematar o encontro. Sí, porque o golpe foi realmente feo, pero bueno, por fortuna Brais levantouse, que está camiñando, pode ter unha pequena brecha, pero creo que non vai pasar de aí, por fortuna. Pois o balón que volve a estar en xogo por parte dos lavadores que están tanto abaixo. Aí a Sergio Pozueco Sí, que asume a dirección. do centro. Temos tamén a collazo de Alberto Colinas que sai ao campo. Aí Miquel tomando a responsabilidade e nin se despeinou Miquel para este lanzamento. Que calma, que paz. Sí, non lle tembla a muñeca, ten moita confianza en sí mismo e consigue outro gol. Pois táboas no marcador, últimos 3 minutos, máxima igualdade e máxima emoción. E Marcos Pombal que segue o seu. Se o deixan chegar, Marcos é letal. Perigosísimo. E agora Alberto Colinas que consegue 7 metros para o seu equipo. Vamos ver que vai ser o realizador, creo que Miquel Cerqueira. E vamos a ver se segue de 12. Pois golazo de Miquel por enriba da cabeza do porteiro do Narón. Seguimos con táboas no marcador e vamos vivir un final de infarto, Xosé? Xa me está dando a min. 2 minutos, perde Marcos ese balón. E o que falábamos, os erros en estes momentos poden ser absolutamente decisivos. Ahora tiña balón para poñerse por diante Narón, esa perde balón fai que ahora sea o Lavadores o que teña a posibilidad de poñerse por diante. Pois sí, outra vez máis Miquel. Partidazo do xogador do Lavadores. Pois rozaba aí un poquinho a falta en ataque Pablo Otero, pero os colexiados indican que se continúe. E temos a Manuel Portals como director de orquesta do Balonmán Narón. En tempo morto de Brais Caneiro do Narón, imos escoitalo. Venga, vamos, va. Hay que meter gol sí o sí, hay que meter gol sí o sí. Sacamos ahí, ¿vale? Sí, vale, sacamos aquí. Vamos a jugarnos una permuta abajo, ¿vale? Una permuta abajo. Normal, vale, una permuta abajo normal. Vale, a ver si podemos hacer aquí después el cruce para Marcos. Vale, pero bien profundo, vale, bien profundo. Vale, incluso métete, vale, hazle la pantalla. Vale, hazle pantalla en vez de cruce, ¿vale? Ok. Si no, continúa hacia aquí otra vez, ¿vale, Marcos? Para Ángel, ¿vale? Pivote, Yago, gana bien aquí la posición, ¿vale? Entre 2 y 3 aquí, ¿vale? Venga, vamos, va. Una vueltecita, una vueltecita. Bueno, efectivamente, a relevancia deste ataque, o adestrador Brais Caneiro, e que hai que marcar sí ou sí das instruccións para facilitar a labor aos seus xogadores e a ver se así consiguen este gol tan necesario para Narón. Pois sí, ataque clave do Balonmán Narón, xa poñen o balón en xogo Ángel Eimil, que volve ao centro do equipo acompañado de Marco Pombale e Manuel Portals. E culazo. Está imparable tamén Marcos, Sí, meteu na escuadra con moita potencia, imposible para o porteiro. Pois move o Balonmán Lavadores. Miquel que intenta
intentaba conectar ahí con su compañero Bryce. No pudo, golpe franco. Mande pasivo levantada. Blocase e parada de José Fernández. Tabuas no marcador. Seguimos ver. Si no hay prórroga. Ya ves el lanzamiento Sergio. Y ahora posibilidad de ganar un partido. Boys votando de Ángel Eguimil. Tiempo muerto, 2 lavadores. Vamos a ver cómo organizan esta último ataque. 3 segundos. 3 segundos. ¡Venga, va! ¡Venga, va! Segundos, da tiempo para atacar. Un pase y lanzamiento 10 segundos. Da tiempo. Pero coge distancia. No, sacas tú directo para el punto y yo pongo ya la pantalla. Pero que Pozo va corriendo. Vale, si fallamos para Que sí, joder. Enchufamos, ¡venga, hostia! ¡1, 3! ¡Favores! Pues ahí tenemos las verbas, 2 lavadores. Bueno, parece que Robert va a entrar no campo, no sé yo si se puede estar ahí, que te parece que tengo bastante sangre ahí. Una ferida do golpe anterior, va a poder xogar. Misión Y van a imposible. practicar un doble cruce. Escapa el balón ahí a Sergio Potueco. Onarón remata, cuarto clasificado. La segunda autonómica masculina. Y el lavadores quinto. Valoración farías do encontro, José. Bueno, pues la verdad que primeiro felicitar aos equipos por todo o que puxeron no campo, por a gran enerxía que meteron, que nos fixeron disfrutar dun excelente partido de balonmano. Cada un cas súas armas, hubo momentos que parecía que se les subía un, despois subiu o lavadores, conseguiu poñerse por diante e finalmente, pues eso, as accións de final de partido, un erro nun lanzamiento, acerto do outro, e finalmente Narón se leva este partido que puedo haber ganado calquera, pero bueno, felicitar ao Narón polo excelente traballo. Se me permites tamén, quería facer unha pequena observación, unha felicitación ás parellas arbitrais, tanto as de onte como as de hoxe, que están facendo unhos excelentes arbitraxes e, bueno, desde aquí poñer o mérito tamén a labor dos árbitros, tantas veces a veces criticados, o difícil que é, pero eu creo que están facendo unhos arbitraxes perfectos. Pois sí, tamén. Sin eles non sería posible todo isto, eso que nos quede claro a todos na casa. Ahora rematan estos equipos a tempada e outros dous que xa están buscando obxectivos, soñando coa máxima categoría galega. Vou falar con protagonistas do balonmán Narón e despois xa temos a finalísima que todos estades agardando. Moitísimas gracias, Xosé, por estar aquí comigo acompañándome. A vos, moitas gracias a vos. Chao. Pois aí temos o grito dos campións do encontro polo terceiro e cuarto posto. Vamos a ver aí, pedir protagonistas.
xa pillei protagonistas. Manu, como estás? Xogas un pouco na casa, non? Chiváronme aquí, non? Como viviches o partido? Un poco triste por la derrota de ayer, pero bueno, había que darlo todo, eran 60 minutos para acabar la temporada, mi último partido de balonmano. A ver, siempre dice uno que se retira, pero al final siempre vuelve, pero bueno, el partido durísimo, mucho calor, como humedad, no sé, mucho asfixiante, pero bueno, había que lucharlo de principio a fin y así lo hicimos. Emoción y partido bonito que espero que disfrutasen. Como valorarías esta, quizáis, última túa tempada, esta tempada do equipo? Bueno, a ver, no le puedo poner un sobresaliente porque el sobresaliente era el ascenso, que era el objetivo que teníamos de principio, pero bueno, empezando en el banquillo, ayudando a Bryce y entró el gusanillo a lo largo de la temporada, pero nada, es un grupo increíble, conseguimos cosas que no hacíamos hace años, entrenamientos de 18 o 20 personas todos los días y sobre todo animar a la gente a que juega al balonmano, que en nuestra zona está bastante olvidado y bueno, hay que darle caña en ese aspecto. Pois noraboa pola vitoria de hoxe, graciñas por estar aquí e falar con nos un ratiño. Gracias a todos. E nos, como dicía, rematamos retransmisión porque nun sin 3 comeza a finalísima Balonmán Loriga, Balonmán Línea 21 Lignus Plus, unha praza na máxima categoría galega.